Hola, escoitaseme, sí. Bueno, benvidas, benvidos a todas as persoas que estades hoxe aquí. Seguro que moitos repetides o encontro do ano pasado. Nos temos as expectativas moi altas. Coido que vai a ser polo menos un encontro tan bo e tan fructífero como ano pasado. Estamos aquí porque sigue sendo necesario este congreso, non? A realidade é que, igual que o ano pasado, nos despertamos ou almorzamos cos medios de comunicación, as radios, por exemplo, pois xeneralmente con voces masculinas presentando e editando as noticias que escoitamos todos e todas. Creo que temos un exemplo, sí, non? Podemos escoitar como empezar a Radio Matinal en España ás 6 da mañá. Más de uno en Onda Cero. Donde Alsina. Son las 6 en punto de la mañana, son las 5 en punto en las Islas Canarias. De este nuevo día que... Con Herrera en COPE, la última hora en la mañana. COPE, estar informado. Señoras y señores, me alegro. Buenos días. Son las 6. José Baliñas, Galicia por diante. ¿Qué tal? Saudos, comienza un nuevo día. Las mañanas de Radio Nacional de España, con Alfredo Menéndez. Hola, ¿qué tal? Muy buenos días. Es la mañana de Federico, Es Radio. Buenos días, amigos oyentes de la mañana en Es Radio. Son las 6 de la mañana, las 5 en Canarias. La cadena SER, hoy por hoy, con Pepa Bueno. Saludos, ¿qué tal están? Muy buenos días, el juicio del Prusés. Bueno, pues así comezan todos os días as mañás na radio en España, solamente unha muller entre tantos homes que tamén nos fan madrugar a 6 da mañá para escoitar a radio. Isto non só pasa na radio, tamén pasa na prensa. Podemos ir vendo, collimos o azar durante toda esta semana páxinas de opinión de diarios galegos e de diarios de tirada nacional e siga acontecendo o mesmo. Sí que hai sinaturas de muller nas páxinas de opinión, pero maioritariamente son homes. Entón, era necesaria unha segunda edición das mulleres que opinan son perigosas? Sí, porque demos pasos no último ano, pero obviamente non chegamos ao que buscamos, que é a igualdade real tamén nos medios de comunicación. E agradecemos moito unha vez máis que estén con nós o alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores, e a presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva, porque este foro tamén é posible grazas a que hai dúas institucións públicas implicadas nel e que volven crer nel. E podemos empezar preguntándolle se eles como políticos que importancia lle dan á opinión, porque a maior parte da análise política que se fai na prensa diaria vai sobre a actualidade política. Non sei se eles teñen máis medo se aparecen no algún artigo de opinión ou se fala do seu partido no algún artigo de opinión que nunha noticia xeral, porque iso tamén nos dá unha idea do importante que é a opinión. Home, certamente, bueno, primeiro teño que decir que é aburrimento, non? Levantarse cada mañán escoitando mayoritariamente voces de homes, a verdad que é moi aburrido, non? Aparte de moi insusto, pois a min aburreme moitísimo sempre as mesmas voces sin que estén as nosas, non? Eu creo que é así. Eu creo que sí, que os artigos de opinión xeneran no ámbito da política preocupación. A unha noticia é algo efímero e un artigo de opinión non é algo efímero, é algo que queda aí situado. Polo tanto, claro que sí, que estemos na opinión as mulleres é moi importante porque marca a posición de como nos entendemos o que ali se escribe, pero tamén a percepción que ten a cidadanía, porque os artigos de opinión, ademais, teñen unha maior credibilidade que as propias noticias, polo tanto, marcan o que opina o público en xeral. O alcalde, teñe medo os artigos de opinión? Non, eu simplemente que a veces me parece que son os mesmos os que opinan sempre, sobre as mesmas cousas, son pouco novedosos en algúns temas, e desde logo que estén as mulleres presentes é unha garantía de que se tocan temas que non se tocan normalmente e que se ven cunha visión totalmente diferente das que poidamos ter outros opinadores ou políticos, non? Eu creo que a presencia da muller na sociedade ten que ser maior da que é neste momento. Sempre, Carmela sempre fala e eu
estou de acordo de que o 52% da población ten que ter unha presencia nos medios e na actividade política, económica, máis da que ten, e precisamente por eso estamos aquí, ¿no? Porque creemos que as mulleres deben opinar, non só non son perigosas, sino que son necesarias para que a sociedade sexa máis democrática, ¿no? Unha palabra. Bueno, eu creo que sí que, en certo modo, somos un pouco perigosas, non? Polo que se ve a reacción ao feminismo, sobre todo neste último ano, con os trillizos, non? Que os chaman, non? Que están intentando facer calquera cousa, unha política bélica cara ao feminismo e cara ás mulleres. E eu quería preguntarvos os dous, xa que vos temos aquí, igual que o ano pasado, fixemos esta presentación ás catro personas que estamos aquí sentadas, se tedes notado algún cambio neste último ano, xa non canto xornalismo, sino a presencia da muller pois, na política, ou no risco que temos as mulleres con respecto aos nosos dereitos, a dereitos xa adquiridos, non por adquirir. Bueno, creo que sí, que cambiaron moitísimas cousas. O 8 de marzo de 2018 foi unha data histórica, dende logo para o feminismo, dende logo para que os dereitos das mulleres saíran ás rúas e ocuparan todas as prazas, ocuparan todas as opinións, pero ademais de para eso, tamén creo que o día 8 de marzo de 2018 amosou que estamos moi presentes, moi fortes, que temos claro que esta loita é a única que de verdade merece a pena, porque non só significa que nos, as mulleres, queremos a metade de todo porque é noso, porque nos corresponde, sino que queremos cambiar o mundo. E por eso esa reacción tan brutal, tan bélica, tan descalificadora, porque eu son moi optimista. Onte escoitaba unha muller do mundo da comunicación, a Susana Pedreira, decir que estaba un pouco pesimista por un autobús vergoñento que anda por aí, non? Que dana tanto a imaxe dun país que algo tan... que non, ni siquiera me atrevo a calificalo porque diría palabras soeces e eu non quero ser soeces como os que usan palabras soeces. E eu, sin embargo, estou optimista porque ese camión resposta a que somos moi fortes e que saben que é imparable o cambio que estamos a defender, igual que todas esas barbaridades de que se derogue a lei de violencia de xénero, esas barbaridades que negan as discriminacións das mulleres, que hai que volver a unha lei do aborto 85, tantas burradas, responden a que agora os defensores do patriarcado están asustadísimos, teñen moitísimo medo, porque sí, claro que somos moi perigosas, somos tan perigosas que queremos cambiar o mundo. Para o e sistema, os dominadores non para... queren cambiar o mundo. Si non te escoitei, perdona. Sí, que digo que somos perigosas para o sistema, non debe ser claro, eso. Moi perigosas. Sí, que non sei se me entendeche ben antes. Eu considero que opinar mulleres non é perigoso. Outra cosa é que a xente considere que sí, non? Pero precisamente estamos aquí para demostrar que non é que sean perigosas, senón que non son perigosas e ademais é conveniente que opinedes. E en este sentido eu bueno, teño certa prudencia, non? Porque son plenamente consciente que son o produto dun sistema que leva moitísimos séculos primando, en fin, beneficiando aos homes, e temos moitísimo que avanzar, non? E eu creo que o ano pasado e o 8 de marzo do ano pasado foi un antes e un despois, que xa non ten volta atrás, e en todo caso que haxa xente que opine todo o contrario, a mí me parece incluso democrático que opinen. Outra cousa é que eu creo que debemos ningunealos, non? Decían, hai unha frase que dice o maior desprecio é non facer aprecio. E eu esta xente que está no cuaternario político e está no século pasado, en outros séculos, eu creo que hai que ningunealos. Eu creo que as mulleres teñen que seguir para diante con paso firme e os homes que somos conscientes desa situación e que a padecemos, non? Históricamente, e por educación, temos que apoiar, temos que colaborar, temos que permitir que poida salir
á luz e que se debata a situación real e que se vaya avanzando para unha sociedade máis democrática onde a muller teña unha presencia moito máis activa e que represente efectivamente ao máis do 50% da población. Por lo tanto, eu creo que foi moi positivo todo o que pasou este ano pasado e que ese avance non vai ter marcha atrás. Isto foi un antes e un despois, ánimo para seguir loitando. E eu espero que po ano que ven estemos aquí os mesmos ou moitísimos máis ou moitísimas máis a seguir debatendo, profundizando na necesidade que ten a muller de aparecer en todos os niveis con presencia activa, non? Estamos vendo agora de fondo algunha situación que fai unha foto fixa do que acontece no xornalismo, a distribución xerárquica do xornalismo, das xornalistas e dos xornalistas en España sigue sendo esta. Tres cuartas partes dos cargos de máxima responsabilidade xerencial están en mans de homes, e dous de cada tres dos postos de toma de decisións sobre os contidos tamén están en mans de homes. Estas son cousas sobre as que imos reflexionar durante estas dúas xornadas. Tamén é moi importante isto que ás veces non comentamos, a presenza das mulleres e dos homes nas noticias, non somente que sexamos menos mulleres asinando opinión nos medios de comunicación, senón que somos menos as mulleres protagonistas das noticias, das informacións. Como vedes aí, somente chegamos ao 50% de protagonismo cando o tema é o crime e a violencia, é dicir, cando nos asasinan, senón suxeitos activos das informacións, como vedes aí, seguimos sendo minoría. E, por suposto, na nosa profesión, ou igual que en tantas outras profesións e sectores, tamén se dan abusos. Experimentaches algún tipo de violencia machista no traballo? Un case 50% di que sí, e explican por parte de quen, e na maioría dos casos son externos ao medio, polo tanto é un mal endémico, non é exclusivo da profesión, obviamente. Estamos aquí coa presidente e coa alcalde, porque en ambos casos son dúas institucións que nos dixeron que sí o ano pasado a apoiar esta idea para que desde Pontevedra faláramos para todo o país e porque son dúas institucións implicadas coa igualdade, coa loita pola igualdade. Esta, presidenta, se non me equivoco, é a pancarta que desde hoxe está xa despregada nas sedes da Deputación. Sí, exactamente, esa é a pancarta. Van facer folga as mulleres da Deputación? A presidenta e as mulleres do goberno imos facer folga, igual que as mulleres dos nosos gabinetes. Eu xa fixen un chamamento para que todas as mulleres da Deputación fagan folga de 24 horas. Eu estou segura que moitas o van a facer, e por certo aproveito, teño que aproveitar, para recordar que a folga de 24 horas é unha folga de mulleres, que só as mulleres a temos que facer, de recordo, os homes que eles non teñen que facer folga. Eles teñen que cuidar ese día para que as mulleres poidamos facer folga. Logo, sí, poden ir as manifestacións, claro que sí, que os queremos ao noso lado, as concentracións, pero é unha folga de mulleres e eu recordo que é de 24 horas. É unha folga de mulleres de 24 horas. E este, que imos ver agora, é o cartel que o Concello de Pontevedra sacou este ano. É un cartel que leva a asinatura de Davila para apoiar tamén a loita feminista. Alcalde, como de machista sigue ser a política? Eu estaba facendo a foto fixa de como é no xornalismo. Vostede está acostumado a verse en moitos foros e esta foto na que vostede sexe o único home seguro que é casi imposible de ver en calquera outro foro no que vostede participa. Bueno, sí, indiscutiblemente se reproduce todo o rol a todos os niveis, non? En todo caso, eu teño que decir que como alcalde e como sinto-me orgulloso de que se celebre este foro aquí, de que haxa xornalistas que tuveran a iniciativa, porque a nos gusta non ser pioneiros, ¿no? De alguna maneira, ¿no? E eu aí, humildemente quero facer referencia a que, independentemente do salto cualitativo, quantitativo que se dou este ano a respeito deso, hombre, nos hai xa moito tempo, ¿no?, que estamos traballando nesta línea, ¿no? A mellor a xente non o percibe directamente, ¿no? Pero cando diseñamos unha cidade para as persoas, estábamos pensando en todas as persoas, estábamos pensando tamén especialmente nas mulleres. E cando diseñamos un espacio público onde as persoas son o máis importante, estamos facilitando, pois, en fin, que a seguridade do espacio público,
que as actividades que se fagan no espacio público son iguales para todos e que probablemente o espacio público que había antes, non? Que estaba pensado para un home que traballaba, que iba co coche a todos os sitios, etcétera, etcétera, pois non era o que queríamos para esta cidade, non? E o espacio que estamos diseñando ten moito que ver tamén coa feminización dese espacio público. Por lo tanto, gústanos que hoxe se celebra aquí este evento, que teña continuidade, gústanos tamén que xornalistas pontevedresas leven a iniciativa, gústanos que a Diputación e o Concello estén de acordo para celebrar un evento destas características, porque é absolutamente fundamental que as institucións traballemos por unha sociedade mellor e máis xusta e máis feminista, e na política e nos eventos aos que asisto regularmente, pois pasa como no resto da actividade xornalística ou de outro tipo, non? Cada vez, inevitablemente, e por presión e pola loita das mulleres se van conseguindo avances, pero queda moitísimo por facer, non? Hai unha cousa que é clara, alcalde. Eu estou recollendo todos os actos, os que vou a moitos, nos que participo a todos os niveis, os autonómicos, estatais, en todos os concellos da provincia. Estou recollendo todas as fotos porque normalmente estou sola, rodeada de moitos homes, sempre, mayoritariamente. O ano pasado, recordades que eu ensinaba as fotos de inauguración de o curso judicial, de as reunións de economistas, de sanitarios, que, por certo, somos unha aplastante maioría, pero cando hai actos de presentación, sempre están eles, e agora estou recopilando esas fotos. Estou mayoritariamente sola. Seguimos a estar mayoritariamente non infrarrepresentadas, sino absolutamente infrarrepresentadas. Eu, dende aquí, quero facer tamén un chamamento, e é todo o mundo, cando organice actos, que pense que a metade deberían ser mulleres. Eso significa que eles van a ter que renunciar a estar sempre, pero se trata de eso. Se trata de que estemos a metade. Por lo tanto, que cando montemos actos, o pensemos, e que haxa a metade de mulleres, porque sí, seguimos sin estar nas fotos. E as fotos tamén son nosas. Bueno, unha pequena reflexión a raíz de eso, ¿no? Normalmente, cando facemos un evento só para mulleres ou só para participación de profesionais mulleres, se nos di feminazis, non deixades entrar a homes, cando eles, normalmente, nos típicos espacios mixtos, nos negan constantemente o espazo. A razón de mulleres que opinan, que xa máis ou menos todas as persoas que están aquí saberán que porque houve un congreso, famoso congreso de León, Valladolid, que no seu primeiro cartel, pois non contaba con ninguna muller xornalista porque parece que aquel día estaban todas moi ocupadas. Unha reflexión xa un pouco a raíz da actualidade. O alcalde antes falaba das opinións, non? De determinados medios de comunicación, que ao final é pois liberdade de opinión, inda que nos guste máis ou menos, que tamén se mencionou aquí que é o autobús de Hazte Oír. Que pasaría, alcalde, presidenta, se o autobús de Hazte Oír, coa cara de Hitler, que debaixo pon feminazi, e fala, compara, é verdad que Susana e eu falábamos do espanto que todo, non? De que non é violencia de xénero, que é violencia doméstica e demais, aparcase na Plaza de España de Pontevedra. Que facemos con el, alcalde? Pois eu non sei se, desde o punto de vista da legislación vixente, hai algunha maneira de impedilo. De pincharlle a roda. Si fora posible facelo. Pero eu, desde logo, creo que xa comentei algo a ese respeito. Eu creo que hai que ningunealos, que hai que pasar deles, non? Porque eu creo que non representan, hoxe por hoxe, ou non deberían representar, bueno, pues a opinión ni siquiera minoritaria da sociedade, ¿no? Por lo tanto, nos temos que facer actos como este, reivindicar en positivo os dereitos da muller e a esta xente pues, que pasen desapercibidos o máximo posible. Porque eu creo que a veces lle estamos dando pábulo, ¿no? A todas estas cousas. E eu teño dudas, Teño dudas de que si vienen os de vós dicindo tonterías, eu ninguneareos, porque eu creo que sinceramente non representan a unha parte importante da sociedade, non? E o mellor resultado que podía haber de cara ao futuro é que
que non tuveran apoios suficientes. Canto máis se fala deles, máis apoios van a ter, increíblemente. ¿No? Eu Por teño tanto, dúvidas. Eu, si é posible, sí, remate, sí, sí, sí. Si é posible impedir democráticamente, me entendes, que poidan facer esa bazofia de publicidade, pois facelo, pero eu creo que temos que combatilos democráticamente, coas ideas e con, en fin, con cousas como esta que estamos celebrando hoxe aquí, para que a sociedade non sexa, obviamente, non escoite ou non sexa receptiva ante barbaridades que son, significan o cuaternario da sociedade e da política en xeral. ¿No? Eu decía que teño dúbidas, dúbidas moi serias. Eu creo que sí que hai que combatilos. Está estudiado, se estudiou en Francia, se estudiou en Inglaterra, en Estados Unidos, como non falar do que está acontecendo con estas respostas terribles e reaccionarias, pois non conquería que non existiran. Existen e, de feito, fai moi pouco tempo, pois foron capaces de obter 12 deputados en Andalucía e as enquisas lle dan representación a xente que cuestiona a igualdade, que cuestiona todo este movimento feminista das mulleres. Pero sí que é certo que aí me pasa como alcalde, eu tamén teño dúbidas, pero en todo caso hai cousas que me sorprenden, non? Porque cando algúns humoristas teñen dito cousas que algúns grupos políticos e de outro tipo consideraron que eran cuestións que podían denunciarse penalmente, se denunciaron, e non solamente se denunciaron, sino que a sentencia foi de que era un delito de cárcere. Claro, a mí me chama a atención que circule polo país un autobús donde a Hitler se lle pintan os labios e se lle poñen pendientes e debaixo pon feminazi e donde se nega a violencia de xénero, 1000 mulleres asasinadas dende que hai enquisas. Este ano levamos máis mulleres asesinadas que semanas do 2019 e que non se tomen medidas inmediatas contra eso que eu considero que é un delito de incitación ao odio, que está no Código Penal. Me chama a atención, verdade, que esas cousas poidan ocurrir no noso país e que se permitan, como algunhas outras afirmacións que tamén son incitación ao odio e que ademais van en contra do espírito desa Constitución española que algúns levan sempre o ombro, están todo o rato defendendo, a verdad, pero que ali aparece o espírito e un artigo, que é o 14, que é o artigo da igualdade e que esa xente un día sí e outro tamén están saltando a torera e me chama a atención. E eu creo que, ao igual que fixo Valencia o ano pasado con Hazte Oír e impediron que autobús chegaran e xa anunciaron que autobús non vai a estar en Valencia, pois eu creo que non se pode permitir que ese autobús este nas rúas, porque é incitación ao odio. E me parece que é dramático que eso poida acontecer. Ahora sí, eu tamén teño dúbidas, alcalde, de si a veces falar demasiado deles pois pode facer que teñan demasiada presencia, pero están aí todos os días no medio e hai que combatilos. Presidenta, eu non sei se me expliquei ben. Indiscutiblemente. Además, é que falamos, é un tema que non íbamos a estar de acordo en todo. Un debate político breve, porque hai que dar demasiado Chus Gómez. É un tema moi interesante, non? Sí, sí que é. E tal e como enfocaba, eu estou totalmente de acordo. Si hai mecanismos democráticos e legales para impedir que estén na rúa, e además é algo, vamos a decirlo, non por justificar, supramunicipal, e supoño que o fiscal xeral do Estado, ou quen sea, a nivel do goberno do Estado, pode preguntarlle ao Tribunal Constitucional urgentemente se efectivamente se debe permitir nunha sociedade democrática eso, e polo tanto que actúe directamente. Ora, eu digo que si efectivamente chega aquí porque o deixan chegar ou porque quen ten que tomar a decisión de prohibir unha cousa que estou totalmente de acordo que non é democrático e que, polo tanto, non se pode estar facendo publicidade do nazismo, nin do fascismo, nin da violencia de xénero. É que é alucinante, pero eso
ten que haber mecanismos do propio Estado e da propia, os defensores da Constitución, efectivamente, entre os cuales eu non me considero especialmente para certas cousas, que ataquen duramente eso, non? E efectivamente hai xente eu si é moito, sobre xente, todo o artigo 14. Claro, hai xente que está na cadea por defender ideas e estos señores, pues, se permiten andar por aí. Ora, dito isto, obviamente o que temos é que formar, educar, ou polo menos informar a maior parte da sociedade pa que non dé pábulo a estas cousas. Combatilos democráticamente. Enterrarlos en el mar. Non sei se me entende. E que a xente teña mecanismos para argumentar e non escoitar semejantes barbaridades. E, noutra palabra, correr os agorrazos, pero democráticamente. E se despois, aparte, hai mecanismos xudiciais ou legislativos ou do propio goberno que poden impedir estas cuestións, pois a mí me parece espléndido, non? Eu para acabar, porque simplemente van a ser dous segundos, eu sí quero nomear o poeta, en este caso, a xente que defende a violencia contra as mulleres de todo tipo, a mí me gustaría rematar dicindo que sí, que a galopar ata enterralos no mar. Eso sí. Nos imos combatir ese autobús e todo o que faga falta durante dous días aquí con a nova edición das Mulleres que opinan son perigosas. Comezamos xa porque se algo marcou e nos gustou moito o congreso do ano pasado que fomos estrictamente puntuais coas intervencións, pero queríamos comezar con esta viñeta que deseñou Emma Gascó porque, aparte de que nos encanta, queremos comezar o congreso tamén lembrándonos de todas as que nos dixeron que sí. Que estivo aquí o ano pasado. Que ela estivo o ano pasado e queremos comezar lembrándonos de todas as que nos dixeron que sí o ano pasado para un primeiro foro que non sabíamos moi ben como ia sair, que saeu estupendamente e que temos moita presión para que saia así de ben tamén este ano. Así que moitísimas grazas por estar aquí e comezamos falando, por suposto, da opinión local. Gracias a todos. Gracias á presidenta e ao alcalde por acompañarnos.